Bos días, neste mini consello imos ver como traducir as páxinas web ao galego empregando o Chrome de forma moi sinxeliña. Imos aló. Para facelo, imos a empregar esta páxina que é unha das miñas favoritas, que é solarsystem.nasa.gov, onde temos información do sistema solar producida pola NASA. Como facelo? Hai dúas formas de traducir a páxina web ao galego. A primeira é dándolle aquí a esta icona que tedes na parte superior dereita do navegador. Se lle dades, xa podedes, eu xa o teño, para que me traduza directamente ao galego. Se non o tedes xa configurado, podedes aquí engadirlle o idioma ao que queirades. E como xa o teño en galego, vou non deixar así. Doulle ao galego, e xa vemos como todos os contidos, prácticamente todos os contidos, xa están en galego. De acordo? Así podemos acceder a información fiable que este noutros idiomas de forma sinxela en galego. A segunda forma que temos de traducir, vou non deixar outra vez en inglés, é simplemente dándolle ao botón secundario do ratón e dándolle aquí a traducir ao galego. E xa podemos volver a velo en galego sen problemas. Espero que vos sirva e que vos sexa útil. Un saúdo.